No, era o tubo vello que había por aquí. Mira, ali está, mira. Está ali enterrado. Aquel era o tubo que viña antigamente da fonte. Aquel blanco que está lá. Os primeiros. Os primeiros. E agora ven por aquí por fora, pero por ali era por onde íbamos a fonte esta que íbamos agora. Entón fixemos todo esa por aí a sanxa, toda dereitinha, aí, e despois fixemos aquelo, tomamos e puxamos a agua a correr aí no medio do monte, porque non había pasta. Eu dixen, mire, eu a fixen hasta aquí, non quero saber de máis nada. Fun un dos fundadores tamén. Fun dos fundadores cando se fixo a traída que non había agua, non tiñamos agua na casa, porque non había pozo. Foi unha cousa que moi boa, moi boa, moi boa. Isto todo foi a man. Todo con pica, con pala, todo con punteiros, a picar a pedra a punteiro. Sí. Todo por aquí. Aquí foi onde se empezou a traída, que esta é a primeira fonte. Traballouse moito, domingos, sábados, a semana había que ir a traballar. Bueno, e agora, sí, agora en este momento, pois hai as concesionarias que se están alargando, están suministrando, bueno, é un dereito da agua, pero cando se empezou no ano 76 era unha necesidade. É moi difícil, reconocemos isto, que non nos emocionemos nesta parte, porque o monte non é unha terra blanda. O monte son seixos, son pedras, son piquetas. Agora ven por aquí por abaixo, ven por aquí. Todo. Pero aí a ver que íbamos por aí por ese rego, que era un rego por aí arriba, Era por onde íbamos a picar. Ningunha entidade apoiou as traídas. Eu falote pois no ano 70, 75, cando empezamos na traída de Estás, que foi no ano 75, eu estaba no estranxeiro e eu tiña que facturar diñeiro para mandar unha persona ao monte a traballar, porque a administración, ningunha administración nos axudou a nada, a fixamos nós. As traídas as fixo a aldea, o aldeano, o do pueblo. Esa voluntariedade dos veciños e das veciñas, esa exemplaridade, esa maneira de facer, os coñecementos que teñen, como foron capaces de asociarse e todo eso, a min pareceme dende logo exemplar e un valor que temos que poñer a luz sobre iso tamén para que sirva de exemplo en outros concellos, non? Pero eu e máis meu irmán, eu con 14 anos, e meu irmán 2 anos menor que eu, empezamos na nosa casa facendo un pozo, porque tiñamos que ir á fonte, uns 500 metros. E xa empezamos indo á fonte con un caldeiro que teríamos entre os dous, un manco de escobas, e lle metía un diante e outro detrás, e se traía 10 litros de agua. E entonces traendo así a agua, 2 nenos a 10 litros e a 500 metros, traxe pouca agua para casa. Pois un día pasando por aí abaixo polo meu oído un que le chamaban Pepe López, e eu estaba recién vido para aquí, para esta parroquia, e díxome Evaristo, tiñamos que ver se puñábamos unha traída con agua xestre vos lá en Peseiro. Dixo, Pepe, aquí non hai agua, como vimos por a traída se non hai agua? Dixo, hai agua lá arriba. Imos un día, se teis un domingo libre, vou mirar por aí, e se teis un domingo libre, imos ali e miramos. Este é a pedra furada. Este é o que se fixo agora. Pero antigamente había que ir por ese buraco todo para baixo, para arriba. Por aí subir todo o material hasta aquí arriba, que se subiu. Hasta que agora se fixo isto todo. Entón, esa idea tiña na clara, en Madura. Pero había que chegar ao pueblo, contarlo e convencelo. Iso non era tan fácil. Fixémonos cargo uns cuantos eu como presidente, uns compañeiros que me axudaron, empezamos a apuntar nombres para coller
e fer o traballo. Pero dixen eu, Pepe, pero isto, para empezar isto, teñamos que facer unha directiva, ou reunirse, ou a ver como facíamos. E dixen, mira, eu entonces falo co Bertolo e pai con os outros máis, e reunímonos. Está moi bonita, porque incluso nace na pedra, non hai terra niñunha, nace en canteira todo, tanto lateralmente como no centro por abaixo. Por abaixo todo. Cando foi que empezamos aquí abaixo, había un manantial aquí moi pequeniño que empezaba a mirar agua e ostras, nos vamos subindo para arriba, seguimos para arriba, foi seguindo para arriba, pues fora toda a man, fixeron. Según se foi subindo para arriba, foi subindo que empezamos a ser manantiales, hasta que encontramos o último. Con esta pedra, por aquí, como este manantial que vai salindo. Despois aquí, temos aquí un xa que empezan aquí os grandes, estes son máis fortes, tamén que vir, corre por aquí. Ahora vai vindo, aquí temos xa varios. Temos un aquí que é pequeno. E agora aquí un al final xa. Todo por aquí, mira. E isto é como se fora unha mina, unha roca, todo espetado. Nós teñamos que ir polas casas a pedir para pagar a máquina, que non tiñamos un duro. Non había un duro. A reunir entre os veciños e tal para pagar, poñas a cota, non xa pagaban. E entón quedou agua ali atrás, naquela balgadiña de atrás, quedou agua a correr aí casi un ano. Ou sería cerca, medio ano ou máis. Pozo de agua, pois daquela salíate moi caro, aparte de que en sitios os eidos altos que houveron eido alto, daba moito traballo facelo e custaba moito. Logo xa empezaron a vir os pozos de Barrena, pero daquela nin había nin pozos de Barrena. Entón despois sempre andaban, coña, aquela agua a correr ali, é unha pena, tanto traballo como deu, agora ali no medio do monte e tal. E dixo, vamos a ver como se fai. E entón o Ángel, o Bertolo, un día estuvo comigo e dixolle, Evaristo, tens que seguir na traída, hombre, tens que seguir, coño, e tal. Se eu non quero saber máis deso, Ángel, que iso xa estou loco da cabeza, eu non quero saber máis. Que colla a outra, agora outra día, non, tens que seguir ti, tens que terminala, vos. Empezouse no alto en donde está o depósito, vindo hacia arriba, marcando a trayectoria das fontes. Collemos esta e collemos outra arriba no alto do monte. E entón foi cando salgamos daí e puxamos no tanque, depois puxamos o tanque e despois entón cando se empezou o carrete, pero custou muitísimo porque non había un duro e non nos deu nada. E foi feito tudo a man, despois para baixo non, para baixo entón trouxes unha pala de tebra. Entón aquí o que temos é un gran valor e que ao mesmo tempo se estaba perdendo, porque nos anos 75, nos anos 70, hubo unha implicación da xente por tela agua e despois como a tiñan e salille pola torneira, abandonaron os seus nacimentos onde estaban. E eu que intentei foi que recuperaran esa visión, que deran un pouco un volco hacia atrás, que mearan o que fixeran os antergos e que a modernidade chegara tamén a seus manantes porque nós teñamos aguas minerales embotelladas nas nosas casas e non éramos conscientes. O mínimo que podemos facer a administración local é apoiar esa iniciativa comunitaria que ademais é froito do orgullo que os veciños e veciñas sinten polo tema da auga, porque a maioría deles levan a gala ser conscientes de que foron os seus avós, as súas avoas, os que foron a picar o monte para nun momento determinado de moitísima pobreza levar a auga ás casas. Eso foi un adianto e os veciños queren que esa xestión siga sendo do vecindario, que siga sendo da parroquia, que siga sendo comunitaria e nós o mínimo que temos que facer é apoiar iso. Ahora vamos ao depósito xeral, desde lá abaixo bombease aquí arriba a auga. Aquí neste punto que vamos a pasar agora temos unha captación nova que ainda non está en funcionamento. Ves este tubo azul? Esa é unha nova captación que fixemos. Pois eu me metei en Coxapo porque teño un veciño que lle chaman Rafael
Eu me prejubilei aos 55 anos e me dice, Quín, me tes que botar unha man na agua. Dixen eu, por qué? Porque nos queren meter o canon da agua, o vertido. E dixen eu, como van a meter o vertido? Que xa pagamos o vertido. Coxapo é unha fundación de traídas, todas traídas de Galicia, porque todas traídas hasta as querían sacar. Querían meter agua, ou polo que me tiño entendido, querían meter esa agua que ven por tuberías, que ven, non sei onde ven. Non sei onde ven, pero esa agua non é para comparar con esta. A intención era privatizar a agua. Non o dixeron así directamente, pero querían privatizar a agua. Entonces montamos unha asociación, o que é Coxapo. E agora, hoxe en día, somos casi 70.000 personas. Nos teníamos os deberes feitos, entonces podemos loitar contra o tema do canon. E aí foi onde empezamos a surxir a unión. Empezaron a vir máis traídas, e aquel proxecto que no principio parecía un proxecto derribado no chan, foi crecendo a unha velocidade tan grande. Gollán, Soutelo, Figueiró, Estás, Barrantes, hai 7 nunha parroquia solo. Despois está Vilamián, que tamén ten 2 ou 3. Santa María. Despois está Santa María. Estamos sobre 130 traídas agora. En Tomiño somos 36 traídas. En San Salvador, que tamén ten unha ou 2, non sei fijo. Despois está Sobrada, Torrón, Amorín, Carregal. Penso que ten un valor increíble porque nadie queremos saber moito de facernos cargo de nada, nadie. E entonces, cando ves que o que facen é o que teñen que traballar, dices, pero isto é sin ánimo de lucro. E a xente moitas veces non o creemos. E sí, creo que están moi entregados a todo. Todas as organizacións, as parroquias, todo isto me parecen estupendas. É unha cousa que faz, que podes dedicar un montón de horas, non miras as horas, porque é un bien común que estás traballando sin darte nin conta, como podrías estar traballando para unha ONG. Sabes que estás facendo unha cousa, non sei, boa, a colaborar. Se queremos ter unha traída como a Dios manda, hai que estar aquí, hai que maiormente limpieza, xa miras como está isto por aquí. Agora estamos intentando de cerrar todo na volta que nos obliga. Sí, claro, é que aquí entramos sin saber como funciona unha traída. Vamos aprendendo cando estamos dentro, porque aquí unhas son amas de casa, como o meu caso, e outras teñen os seus traballos que non ten nada que ver con agua nin con nada deso. Pero, bueno, entre asesoramento que nos dá, entre cursos que facemos, que pasamos horas facendo cursos. Temos unha directiva, presidente, que son eu, vicepresidente, secretario, 4 ou 5 vocales que somos, tesorero. Entonces, ao ter un equipo así, pois dá justo traballar, dá justo ter unha traída porque hai apoio. É que isto é un traballo moi sacrificado, porque mellor tens que estar a pleno sumiando contadores e andando por aí, ou tens que unha reunión que te botas 3 horas nunha reunión cando podías estar disfrutando da tua familia. Documentación que te pide a veces a administración, as actas, facer as actas, preparar as asambleas, que non é fácil, que cada vez é máis difícil. Isto hai que facelo todos os días. Unha vez ao día, quen venga de nós ten que facelo. Isto contra os depósitos. É o medo que teño eu, que ás veces que falla unha bomba, que nos falta corrente, que hai que traer un generador, solicitalo, requiere un pouco de tempo e entón podemos quedar nun certo momento sin agua por ese motivo, pero do resto temos sempre tudo a punto. Hai bastantes roturas porque reventan as tuberías e hai que arreglalas. Hai bastante que facer. Sí, a semana pasada, por exemplo, foi unha cada día. Hoxe unha, mañán aparecía outra, foi todos os días unha diaria. Nos anos que levo vivo 6 roturas. Nesas 6 roturas, se lle botas contas, son 1.200 euros.
Pois por 1.200 euros faz o tramo, prácticamente. Entón, o que fixemos foi facer con dous buratos, con dous simples buratos, metemos 130 metros de mangueira. Por o interior da por dentro da vella. Cruzamos a carretera, empatamos arriba e abaixo nas arquetas que había e demos servicio a 6 contadores. Sí, bueno, este é a instalación que se fixo ca agua da traída nova, que ven da calle, claro, para que non se mezcle ca agua que tiña do pozo, e solamente a utilizamos na casa onde vivimos para uso doméstico. E así, vamos metendo a xente así a traballar para que a xente tamén se vaya dando conta de que a traída de aguas hai que mimala e hai que traballar para que estea ben. Se nós non aportamos man de obra propia, isto sería impagable, sería costosísimo. Entón, claro, se nadie quere axudar, é moi difícil, pois pagamos unha derrama, pero a hora de cobrar a derrama, depois a xente tamén que se bota atrás, di, non, mínimo tanta derrama, e sempre hai polémicas. Isto todo é limpio polos veciños da traída, todo. Con máquinas, tractores, a man, como se pode. Para facer que facemos, porque eu son novata e moito non fago, pero bueno, a señora é máis experta que a mí. Eu nacín aquí e, bueno, hai que limpiar, porque senón pode haber fogo e claro, todos os anos o facemos. Si, todo está falado, isto a ver, a xente, os socios teñen unhas cotas. Nos pásase unha cota que sempre é igual e outra cota que é traballos de monte. Quen quera vir ao monte a facer traballos, venos facer, e quen quere non, pois paga a cota. Iso é libre, cada onde queira. Nos anotamos a xente que prefire vir a facer os traballos. Neste pueblo dai sorte de quere vir bastante xente, e aí están, a traballar. Porque a agua nace ali naquel cuadrado que hai, entón iso nace das pedras, aí acumúlase aí tubos, e os tubos chúpana, e a que sobra, bueno, cae da rana, e hai todo por lá grifos e todo. É moi importante, cando nós subimos aquí, non subo eu só cos nenos, é dicir, subo eu, pero tamén sube persoas que traballan na comunidade de montes, suben as persoas da traída de augas, eles nos contan o que eles viven, o que eles coñecen. Gusta de vir a traída. Cando veño, pois, me ten vido bastantes veces comigo. Incluso outro día plantamos aí un árbol aí, o máis el que tuxera da escuela. Valores que lle transmite a familia, pero valores que os vemos aquí desde outra perspectiva, é dicir, valorar o traballo que fan os seus avós, valorar o traballo que fixeron xa os avós dos seus avós, e de alguna maneira penso que vai a ser o traballo que van a facer eles no futuro porque é algo que eles viven. O noso depósito, que tamén lle queremos dar unha voltiña no exterior, porque no interior está bastante ben. A agua foi a un buraco na fonte aquela onde estaban bebendo e non se cloraba nin se cuidaba. E cambiou, como cambiou, hai que ir polo protocolo sanitario que nos pide a lei. Temos aquí sellado con a placa e agora o que fixemos foi rellenalo con canto rodado para que a agua quedara filtrándose, para que fixera a cantación, para que a agua pase totalmente limpia ao depósito do bombeo que temos da outra parte.
A miña ilusión máis grande foi cando cheguei aquí, que estes fotos ahora están azules, tanto estaban negros. E conseguimos con un produto sacar ese negro. As paredes. Ese foi a ilusión máis grande que me deu a mí. Estamos inevitablemente nun proceso de modernización, sobre todo desde o punto de vista tecnolóxico. Isto facilita tanto a labor de xestión e de tratamento como incluso as posibilidades no tempo das persoas. E desde o móvil o usuario pode mirar temperatura da agua, calidad, turbidez, a analítica como está. Nos tiñamos dos problemas, un era o depósito e outro a red, que reventaba por todos lados. Pero nós decidimos de empezar polo depósito, que é onde temos a agua. Depois a red, pois vamos pouco a pouco. Levamos renovado de 7 km, temos 3,5 renovados. O noso fontaneiro non só é fontaneiro, é un home multiusos. O traballo que está facendo José queda para o día que non este José, para calquera que veña. Facemos o mapa para reflejar as líneas, se ampliamos líneas pois tamén xa quedan reflejadas, o día que se fixo, cando se puxo en funcionamento, os contadores que se poñen novos tamén. Tamén temos un grupo de difusión de WhatsApp para ter a comunicación cos socios e facilitarlle datos varios e que estén sempre ao tanto do que ocorre na traída. Temos marcado por polígonos porque despois aparte fais unha carpeta no ordenador e nese polígono poñense as fotos que se van facendo pois as liñas novas, as averías. E aparte deso, o Ayuntamento de Tomiño desde hai uns anos pois nos apoiou a todas as traídas de Tomiño. Temos reunión con eles, nos axudan en pequenas subvencións que nos dan, nos axudan tamén en algunhas analíticas que tamén nos dan unha cantidad de diñeiro para esas analíticas. Bueno, a verdad que se están portando bastante ben cas traídas de todo Tomiño. E de feito eu creo que as traídas de auga do Concello de Tomiño son un exemplo hoxe pola labor dos seus directivos e dos seus asociados nas traídas, pero tamén por ese apoio que o Concello foi capaz de ver que ten que facer, porque efectivamente sería unha competencia que correspondería aos concellos. Auga e saneamento e abastecemento corresponde a unha competencia propia dos concellos e que se está asumindo para aforro do público de maneira comunitaria. Non? Hai un tema que ahora se vai discutir moito nos anos que veñen, que é o sistema de autogestión. É dicir, a auga está sendo un negocio que ao mesmo tempo o sistema de autogestión o que fai é realmente non haber negocio con naides, todo queda no seu sitio e ao mesmo tempo todo se reinvierte no seu sitio. Entonces, o Concello de Tomiño é o primeiro concello de toda España, antes decíamos de Galicia, porque non de toda España, que aposta por un sistema de autogestión. O deles foi grandioso, é incalculable. A alegría nos agarramos uns aos outros aí foi emocionante, moi emocionante. Pois un chafariz ali, foi o 18 de julio, foi o 18 de julio dese mesmo ano, do 75, e ali fixemos unha gran festa, con viño, empanadas e todo eso. Non foi o grifo, foi ali, non entraba para dentro, xa non foi o grifo, foi na manqueira, porque depois puxemos as manqueiras, non? E entón abrimos para ir probando. Alguna chegaba, outra non chegaba, veña botar aire, veña... Porque eran manqueiras, ollo unha manqueirilla desde aquí, la que era individual, a traída era individual, porque foi como se ordenou. Manolo, para min, é o meu maestro, foi o fundador. De maestro nada, de verdad, que eu explico por él, porque yo fui con corazón. Sí, es verdad. Se emociona. Me emociono, hombre. Eso no se puede decir. Eso no se puede decir, eso fue unha emoción moi grande, moi grande. Despois de tanto sufrimento, foi unha emoción moi grande. Emociona porque foi moi bonita a trayectoria desde que empezamos, terminamos,
Bueno, e cando chegamos a inauguración, este home entusiasmouse todo, fixemos unha gran celebración ali, foi preciosa, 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 de verdad. O chafariz, cando estaba ali botando agua, este home saltaba no aire. Pois sí, foi un momento que non ten explicación, esos son momentos únicos, non? Cando tú levas esa angustia que hubo moitos problemas, hubo con xente, algún que se enfadou, algún marchou, pouca, non? Porque nós tiñamos unhas normas que o que salía perdía os cartos que dera. Pero se non existise ese traballo deles, hoxe sería moi difícil empezar de novo unha traída. Non imposible, pero se non se adaptala foron un proxecto de casi 500.000 euros, imagínate que suporía moi difícil, moi difícil. Iso foi tamén unha das cousas que me levou a min a entrar en esta traída. Porque dixen eu, se aquelas persoas foron capaces de facer unha obra desta magnitud, e nós agora con todos os medios, non moitos cartos, pero algo máis, e medios mecánicos, non somos capaces de aguantala, sentiríanse avergonzados de nós. E eles soñaban pois con unha comodidade que era ter a auga encañada, e foron a por ese soño, así de simple, pero así de tamén de valeroso, de pioneiro, de arriscado, de esforzado. Foron unha xente que realmente lle debemos tanto, non? Pero bueno, vale a pena porque estamos salvando unha traída que sea absorbida, de que teñamos unha agua maravillosa. Eu bebo esta agua con moita garantía, entendes? Porque estou aí e sei como extraer, pero non, toda a vida non. Eu espero que veñan entrando, que vayan aprendendo e deixarlle os puestos para a xente nova, claro. Eu penso que todos os concellos deberían ter cousas como esta. Non privaticemos unha cousa que é necesaria para a xente. Por que? Porque isto é un ben común para nós, non é unha riqueza para uns cuantos. Dios mío, se deixamos todos, quen colle a agua? Entón, iso que te dá máis forza para que continúes. E sigue crecendo, claro, que sigue crecendo, vanse facendo casas e vanse metendo agua. Como hai, pois non hai problema ningún. Eles, para min, foron os máximos. Te chega dentro. Como te sintes? Recordaros a todos. Uf. Non tiñan recursos económicos. Sacrificábanse por mellorar a súa calidad da vida. Camiñaban hacia o futuro. Porque, claro, agora se vai acoplando, porque vai aumentando xente, por todo eso, pero o que se fixo mereceu a pena.